a responsabilidade que nos atribúe sermos a única forza política que participa neste proceso de negociación con clara independencia de criterio. Independencia de criterio que non se pode dicer do Partido Popular, dos deputados do Partido Popular de Galiza, dado que por estar instalados nunha dialéctica de oposición ao Goberno Central teñen a posición a priori e inamovible de votar en contra destes orzamentos, e independencia de criterio que tampouco se pode dicer dos deputados do PSDG-PSOE, dado que por dar soporte ao Goberno son confesionais dos orzamentos que emanen do Goberno, que o Goberno traslade ao Parlamento, teñan as características que ten.